imagínense o que pode ser vivir nesta aldea do Carballiño con ese veciño Manuel que ten unha orde de afastamento en vigor agora mesmo con 3 veciños da súa mesma aldea, Bernardo. Situámonos no lugar da Granxa, Rocío, na parroquia de Seoane de Arcos, hai 3 anos, vale? Agustín, un veciño, ia deixar un paquete a casa de Óscar. Deixou o seu coche estacionado no medio dun camiño e iso impedía avanzar a Manuel coa súa carretilla. Pois ben, apartado o vehículo, o dono da carretilla, Manuel, empezou con insultos e ameazas e as intimidacións foron a máis, a máis, a máis. Vou vos matar, eu vou pra cárcere pero vos ides pra caixa e o pouco... Por se fora pouco, regresou armado cunha escopeta de caza apuntando a estes veciños ameazados previamente. Escoitaron como abría e pechaba a arma e mesmo intentaba disparar, aínda que finalmente non o fixo, porque ou se encasquillou ou estaba descargada. Pero cando chegou a Garda Civil, atopou o acusado tumbado no chan, dicindo que el fora o agredido. Unha das vítimas, Óscar, si que tivera que forcexar con el para evitar que lle pegase un tiro. Manuel foi condenado por ameazas e lesións. Aquí o vemos, 1 ano de prisión, 90 euros de multa e 300 euros de indemnización ao veciño lesionado. Mantense a prohibición de que se achegue ou se comunique cos veciños denunciantes, pero a sentenza fixa esa distancia en 20 metros e entre a casa do acusado e a casa das vítimas non hai máis de 25 metros. Como está hoxe a situación ali no Carballiño? Ali viven co corazón nun puño. E os veciños contan, non sen temor, como viven pois así, con temor a este veciño. Van ver como llo contan a nosa compañeira Ángela. Apareceu cunha escopeta que nos iba meter nunha caixa de mortos, pero nós estivamos encañonados e así, eu nunca eu dixen, alá imos. Apertou o gatillo, debeuselle encasquillar, volveu a abrir, outra vez a encañonarnos e volveu a disparar. Eso tiñan que coller e leválo e botar 5 ou 10 anos na cárcel, porque non o matou porque a escopeta non lle funcionou ou non sei que lle pasou a escopeta. Non cumple a orden de alejamiento. Unha que é moi pouco iso, e a outra que non a respeta. É verdade que non, incluso eles suben e baixan por aquí. Ainda se pon a faernos muecas, pero pasa ao lado noso. Imos intentar aproximarnos á casa do agresor, de Manuel, que parece ser que vive prácticamente ao lado dos agredidos. Manuel! Manuel! Deixa-vos no sitio. Os 3. Deixavos nos sitios 3, di esa veciña desta aldea. Bueno, semella que moi contentos, Patricia, que a presenza de Manuel na aldea non están, non? Aí nesa localidade. Lóxicamente, porque ademais partamos dunha base. Este señor foi procesado, polo tanto, de entrada non ten ningunha alteración psicolóxica nin psiquiátrica porque foi procesado e condenado. Entón, unha persoa que controla a súa voluntade e as súas accións. Moi ben. Controlando as súas accións, hai non somente un veciño, senón 3, é dicir, varias testemunhas, que din que os encañonou, que se lle encasquillou o arma, que tivo que abrir e tal. Eu non entendo por que na ristra de delitos polos que foi procesado, que eran ameazas, vexacións, lesións e tenencia ilícita de armas, non se inclueu unha tentativa de homicidio, porque estaba encañonando a 3 persoas con un arma de fogo. E recordemos simplemente porque esas persoas se cruzaron no seu camiño cando el quería avanzar. Xa está. Sí, o sea, bueno, xustificación non hai nunca para que se disparen, pero vamos, que é unha cousa totalmente menor. Sí, que este señor está como moi a flor de pel, non? Entonces é lexítimo o temor que teñen os veciños porque ademais están dicindo abertamente que se está saltando a orde de afastamento que ten deles. Tampouco entendo que non lle retirasen esa escopeta como, non digo como medida cautelar, pero sí na propia sentencia, no propio fallo, porque é un home que está armado e que, como vemos, ante a mínima provocación,
pois Pode estallar. saca a escopeta. E logo estamos vendo as imaxes da aldea. Víctor, claro, na práctica, como trasladas unha orde de afastamento nun sitio tan pequeno cando esas persoas as que encañonas viven literalmente diante de ti? É algo completamente imposible por varios motivos, non? Por unha banda, primeiro, o que dices ti, non? A distancia, non? Ao final estamos nun lugar, pois, unhas distancias de 20 metros, incluso de menos, son camiños rurais, é prácticamente imposible. Por outra banda, tamén a ausencia da autoridade nesa zona, non? Porque a Garda Civil, sabemos, nos lugares do rural, pois, o traballo que ten, todo o campo que ten que arar, digámoslo así, é imposible que este nun lugar concreto todo o tempo para cumprir este tipo de ordes. Eu penso que neste tipo de casos hai que ter moito cuidado, non? Son casos que se repiten demasiado, ademais en Galicia, non? Casos que acaban en consecuencias moito peores, non? Porque neste caso, por sorte, non pasou nada, non? O home non disparou polo que dicen os veciños. Pero temos varios casos recentes que eu coñezo ben de ir a xuicios de persoas incluso mortas, falecidas, por baixo as escopetas dos seus veciños por conflictos de lindes como este ou cunha rebarbadora. Quero dicir que son casos que pasan a maiores, co cal eu penso que a autoridade judicial debería ter moito máis tino a hora de dictar sentencias en asuntos como este. Claro, sobre todo actuar de xeito preventivo, non? Porque efectivamente aquí o punto é se por calquera lea veciñal, Lupe, un veciño colle unha escopeta e encañona, non, os veciños, igual habería que facer un certo control sobre as armas que ten a xente na casa, non? Sí, bueno, as sentencias, en primeiro lugar, deben ter un fin que é poder cumplilas. Isto é o primeiro, é complicado nun lugar onde afastarse do veciño é complicado, non? Entón, o primeiro, sempre ten a súa natureza, non? A súa natureza de resolución que tende a reparar un dano. Ese dano non se repara con esta sentencia. A segunda parte que é certo que, bueno, este señor foi demandado tamén por tenencia ilícita de armas e, sen embargo, non foi condeado por elo. Entón, eu penso que a única forma de que os veciños consigan unha reparación diferente ou voltar a iniciar un novo proceso con outras características. É probable que a orde de afastamento a incumpra próximamente e deberán iniciar un novo procedimento, eu penso, para acadar outra sentencia que lles deixe máis tranquilos esta realidade, porque a condea é real, os delitos que lle querían imputar foron 4 e realmente foi condeado por 2. Agardo e penso que a xusticia fai o seu traballo e fai no ben. O problema é finalmente como se poden executar as sentencias e o final desa, se a sentencia realmente reparou o dano realmente polo que se... Claro, porque lembremos que a sentenza foi unha orde de afastamento e 90 euros. É dicir, 90 euros... repara o dano, probablemente encañonar os teus veciños, non? Como que sae moi barato facer isto. Perdón, é 300 para un que lle dou unha pedrada. Efectivamente, que deixábamos isto que fora por da eso son as lesións, claro. Exacto, é dicir, encañonar e pedrada, Javier. Sí, bueno, ainda menos mal que non o tiveron que indemnizar a él, porque cando chegaron os axentes, o parecer estaba tirado no chan, dicindo que o habían agredido. É un pouco que estamos a falar, é tremendamente complicado, é dicir, é o rural galego, no rural galego os núcleos veciñais son pequenos, e a min o que me chirría un pouco en toda esta historia é o que falábamos, o que dicía Patricia, non hai unha tentativa de homicidio na denuncia, co cal non entendo por que non hai unha tentativa de homicidio se o teñen tan claro. Pero quizáis porque minusvaloramos incluso ás veces os asentes este tipo de cousas, leas entre veciños, tal, discutiron, non? Pero, ollo, con isto, non? Sí, pero eles teñeno clarísimo, non? Encañonou e disparou, abriu a escopeta, voltou a pechar a escopeta, dicir, parece moi clara a testemunha, non teño por que dubidar dela. Unha cousa é o que di os veciños e outra cousa é o que se acreditou, non? Ao final, para acreditar que esa escopeta se cargou, para acreditar todo eso, é bastante difícil. Imagino que non puderon facelo. A Garda Civil ten as ferramentas que ten, non? E chegado do xuicio, pois seguramente non pude quitar eso. E por outra banda, probablemente teña licencia de armas, ese señor, non? É unha escopeta de caza, co cal é complicado, non? Licencias de armas que, por certo, a partir dos 70 anos, os psicotécnicos deberían renovarse cada ano.